Vale, agora imos falar da conceptualización de arquivos dende a filosofía. Seguramente Manuel Torres Cubeiro vai nos dar outra visión e outra perspectiva. Manuel Torres Cubeiro é catedrático de Educación Secundaria e profesor asociado da Universidade de Santiago de Compostela. É profesor do Departamento de Filosofía de Eusebio da Guarda, profesor do Departamento de Filosofía da Universidade de Santiago. Tamén doctorado en Socioloxía, máster en Antropoloxía Médica, é licenciado en Antropoloxía, en Socioloxía e en Filosofía. Tivo diversos premios, como o Premio Proxecto de Innovación Educativa NICO, no 2007, no 2008, Premio Proxecto de Innovación, e 2009, Premio de Honor con etiqueta FEABES Galicia. Ten unha longa experiencia docente fora no estranxeiro como axudante do departamento, como axudante de profesor, do profesor Bob Marshall en la Universidad en Estados Unidos, profesor e jefe do Departamento de Filosofía en Galicia, en 5 institutos, tamén foi profesor de enseñanza integrada de lengua inglés e contenido, shadow teacher en Ottawa, Canadá, en outro college en Calgary, en fin, ten un currículo moi amplio, diversas publicacións, e que hoxe seguramente nos vai axudar a reflexionar, a ver o arquivo dende outra perspectiva para que a maioría dos que estamos aquí, que somos arquivistas, seguramente nos va a dar outra visión e nos va a traer a ocasión de reflexionar sobre el. Manuel, cando queiras. Vale, gracias. Bueno, eu son Manuel. Todo outro é moita cousa. Olimpia me invitou a estas jornadas, teño que agradecer a Fundación Olga Galego, e Olimpia e eu nos coñecemos de hai bastante tempo, e sempre falamos, algunas veces con cerveza, sempre, dos conceptos que permiten entender os arquivos, e moitas veces faláramos sobre si a filosofía podía aportar algo a esta temática. Entón, supoño que por eso se acordou de min cando pensou para estas jornadas. O que eu fixen para a presentación de hoxe foi tratar de convencervos de que leades o artigo que escribín, que supoño que vos darán ou publicarán despois de que acaben as jornadas. E como é un tocho e moi denso, non vou a contar todos e cada un dos detalles, sino que vos vou a contar máis ou menos como cheguei aí. Olimpia me propoñía que falara un pouco de a visión dos arquivos dende a filosofía. Eu non son profesional de arquivística, pero sí son usuario de arquivos. Levo toda a vida indo a miles de bibliotecas e como investigador ou usuario, aquí en Galicia e en moitos outros sitios. Entón, o que vos vou contar un pouco é como intentei montar unha reflexión dende a filosofía sobre os arquivos e arquivística. E, basicamente, o primeiro que fixen foi empezar a ler como un tolo e buscar información por 1000 sitios. Me aparecía constantemente unha palabra que empezou a facerme sospeitar como filósofo, como profe de filosofía, que era a palabra natural ou orixen, ou varias que para os filósofos son sospeitosas habituais. Teño tamén unha debilidade que ademais de ler, me gusta falar con xente. E entón me fun a falar en varios arquivos, os 3 que tedes aí proxectados. Falei con Olimpia, que traballa un arquivo administrativo en Lugo, con alguén de aquí do arquivo do Museo do Pobo Galego e con outra persoa que estaba no arquivo da Cidade da Cultura. E, de novo, nesas conversacións empezou a aparecerme outra vez o que creo que dende a filosofía me fixo sospeitar, a palabra realidade, a palabra natural, a palabra obxectivo ou obxectividade. E entón empecé a montarme máis ou menos un esquema de que era o que quería escribir. Ao mesmo tempo, empecé a ler un libro, e dei o título do meu artigo, da miña disertación, Arquivos de Realidade,
Teño a sorte de coñecer o autor, a Paco Oti, que é un dramaturgo aquí galego, e vos vou contar un pouco o argumento a grandes rasgos. Ten bastantes cousas das que falou o ponente anterior que me fixeron pensar moito. Esta obra de teatro é a historia dun experimento. Un grupo de soldados nazis con soldados franquistas chegan á aldea galega e cunha cámara gravan o que van facer. Decidiron que era algo valioso crear este documento para facer unha grabación do que iba a acontecer. Collen a todos os varóns e os matan diante de todas as súas mulleres. Isto é ficción, en unha vila galega. E hai un varón que logrou escapar e collen a muller dese varón para tratar de que lles conte onde está. Está ocultado no monte porque estaba cuidando dunhas cabras. A muller non o desvela e acaba sendo violada, maltratada e agredida por los soldados. E entón acaba en un manicomio encerrada de por vida. Da violación nace un fillo que se vai convertir, sin coñecer a súa nai, en monitor ou como traballa como bedel na ficción que conta Noti Fer, traballa como monitor dentro do manicomio. E unha escena que eu creo que é a máis potente, que foi a que máis me deu que pensar para esta charla, se titula, teño que apuntar porque a miña memoria é sempre un desastre, Notas para unha conferencia. E entón, un funcionario do Ministerio de Defensa durante o franquismo narra en un documento que está dentro dun arquivo militar que é o que fixeron nese experimento. E o que conta, hai citas na introducción do artigo que escribín para estas jornadas, o que conta este funcionario é que ese experimento foi todo un éxito, porque logrou que as 24 mulleres dos 24 varóns que foron asesinados durante a época do franquismo educaran aos seus fillos como Deus manda. E entón, o documento que queda no arquivo militar son dous. Bueno, os documentos que quedan no arquivo militar son dous, na ficción. Un é a película na que gravan todo o que fan nesa aldea e outro é estas notas do funcionario que conta a importancia do que fixeron os nazis ali para educar a poboación. Porque durante toda a etapa franquista esas mulleres lograron, despois de vivir esa violencia exercida sobre elas, educar aos seus fillos como había que facelo, como decía o funcionario, como Deus manda. Bueno, a raíz desta lectura se me ocurriu, e tamén coas conversacións coas persoas nos arquivos e todo o que leín sobre a historia da arquivística e das distintas etapas que foron surdindo, se me ocurriu que para organizala toda a historia de como algo chega a un arquivo o simplifiquei en 4 pasos. Por un lado está a creación dun documento e utilizo a palabra documento en sentido xenérico. Un documento pode ser un libro, pode ser un expediente administrativo, pode ser un conxunto de facturas, todo o que entra dentro despois dun arquivo. Entón, o segundo paso sería que dentro dun arquivo que se creou con unha determinada función, os arquivistas ou a administración ou o poder político deciden que ese documento algo de interés para ese arquivo e que debería de alguna maneira ser identificado. O terceiro paso sería a incorporación. A incorporación, bueno, isto supoño que para vos é máis que sabido, pero a incorporación, ora veredes a onde vou. A incorporación sería cando unha vez que un determinado documento foi identificado como de interés, na ficción que acabo de relatarvos, no arquivo acaba a película e a carta deste funcionario, donde canta porque foi exitoso o experimento. E entón, ese arquivo, que xa está fundado, incorpora ese documento e aí entraría todo o proceso de catalogación, de descripción e de alguna maneira de crear toda unha serie de categorías que permiten ordenar todo o que un arquivo como
o Museo do Pobo Galego, o arquivo asociado aquí, pois decide que cousas entran e como se catalogan. E un arquivo administrativo pois, crearía todas as series administrativas para os expedientes que forman parte do que entra dentro do seu traballo, digamos. E o cuarto paso sería o dar acceso, o que facedes dende todos os arquivos cando todos os documentos que se foron incorporados, de alguna maneira, teñen que servir aos usuarios, aos investigadores, ou se nos dos arquivos que visitei, principalmente a propia administración, a un cidadán que necesita un documento onde está o expediente que se utilizou para concederlle unha beca ou os expedientes de solicitudes de 1001 cousas. Entón, sobre estes catro pasos, que sería crear un documento, identificalo, incorporalo a un arquivo e logo dar acceso, eu, como teño formación sociolóxica, os asociei a 4 períodos históricos. E en cada período histórico tratei de buscar ferramentas filosóficas que me permitiran comprender un pouco como se construe, cales son as raíces nas que dende o arquivo, raíces filosóficas, raíces que explican esos 4 pasos para toda a incorporación dun documento a un arquivo. Entón, me centrei en 4 períodos, que eu creo que son os períodos que nos levan ata o século XX e que están asociados sempre a unha revolución tecnolóxica. Por un lado estaría o surdimento da escritura, e é cando empezan a haber as primeiras tablillas, o que se chama a época axial, máis ou menos entre o século XI e o século VIII antes do noso tempo. E aí, no documento que tedes, ou que teredes acceso, utilicei 2 filósofos, Aristóteles, que é un autor do século IV antes de Cristo, ateniense, e me centrei nos conceptos de logos, logo digo un pouco, dou unhas pinceladas de cada un destes pasos. E un filósofo un pouco anterior, que é o que se soe falar de que o que se chama filosofía presocrática, onde surdiría primeiro a preocupación polo arqué, arquivo, arqué, e a pregunta polo arqué da física. E aí tedes un pouco unha reflexión no artigo que escribín sobre esa relación da lingua e dende a filosofía coa creación de documentos. Que elementos aporta para entender as raíces dende unha perspectiva crítica que nos permiten entender como se crean os documentos, dende a lingua e dende o que Aristóteles chama a cualidade política de todo ser humano. Despois, no segundo paso, asociei a época despois da Idade Media. O Renacemento e a Revolución asociada aquí, se no primeiro era a escritura, aquí sería a imprenta. E botei man de 3 ou 4 filósofos. Immanuel Kant, un clásico, 2 filósofas ilustradas, Olympe de Gauss e Mary Wollstonecraft, e despois Hegel. Entón, aí, o que tedes no artigo unha reflexión sobre os conceptos que estos filósofos nos permiten acceder ou cuestionar cousas sobre ese segundo paso que sería o de identificación. O terceiro paso de incorporación do documento asociei xa ao que sería os séculos da Revolución Capitalista, o momento no que, se no paso anterior estaríamos na creación das sociedades burguesas, onde aparecen os protoestados e as administracións que van a ser as que van a xenerar as bases sociais dos arquivos. Na época do século XIX, século XIX e XVIII, é cando surde o capitalismo e surde algo que vai cambiar todo a nivel de arquivos e a nivel de filosofía, que é a arquivística, como ciencia. Os manuais clásicos de arquivística que aparecen en Holanda e definen o principio de Oristen e o principio como dos principios, que ahora non me ven no segundo a cabeza como denomina, que definen claramente o que sería o que é as reglas que tratan de universalizar e como debe ser realizarse a categorización e descripción de un documento que se incorpora a un arquivo. E entón, eu creo que aquí a filosofía aporta, sobre todo dende unha perspectiva sociolóxica, que é a que sempre adopto eu,
categorías que se convirten pola propia repetición en algo que é o que é. Por exemplo, as categorías de xénero. E aquí hai unha filósofa da que levo eu dando moitas voltas e que tamén en conversas con Olimpia falamos moitas veces, que é Judith Butler, e que está baseada parte da súa teoría en un pragmatista da lingüística, que é ser e os actos de fala. Entón, utilizo no artigo que tedes aí a vosa disposición, cando estén as actas das xornadas, utilizo o concepto de iteración, repetición, como base do que sería a creación da comunicación social e o que é a cultura, para explicar un pouco como funciona, dende unha perspectiva crítica filosófica, o proceso de incorporación dun documento, unha vez identificado como interesante para un arquivo, dentro do propio arquivo. E o cuarto paso o asociaría o que estivechedes falando esta mañán, que sería ao século XX e XXI, e que a revolución sería Internet, que se estábamos coa escritura, imprenta, e no terceiro paso sería a ciencia a ciencia de arquivística como gran descubrimento, que é o que vai a cambiar un pouco todo a nivel de filosofía e arquivos. No cuarto paso estaría Internet, este aparello que levamos por todos os lados, que é un gran ordenador que non só permite a xeneración de datos, sino que permite o acceso a 1000 cousas. Internet, os smartphones e a inteligencia artificial da que vos falaron esta mañana. E aquí o que busquei foi tratar de leer ou buscar filósofos ou filósofas que aportaran claves para entender o que é o que está sucedendo hoxe en día para dentro dos arquivos, para cambiar un pouco o panorama e a globalización e o acceso permanente, non só ao que nos arquivos se xenera, sino o acceso aos datos que se incorporan a arquivos por todos os lados, sino tamén a posibilidade de que, de alguna maneira, todos esos datos teñamos acceso a eles. Se facilita moitísimo. E, bueno, nas conversacións nos tres arquivos, casi todo o mundo plantea, bueno, sí, a digitalización ten que chegar, está chegando, pero, bueno, por agora aínda non chegou. Pero está aí. Entón, aquí hai 4 filósofos que utilicei. Por un lado, Walter Benjamin, un filósofo que morreu na fronteira de España, pertence ao que se soe chamar a Escola de Frankfurt, e ten un libro precioso que se chama Pasajes, e entón hai construído como para este señor, Walter Benjamin, o arquivo e as coleccións que están nos arquivos siguen un principio de arbitrariedade que él trata de explicar. O libro Pasajes son un tocho de 800 páxinas no que Walter Benjamin recolle un montón de documentos de un arquivo que é moi extraño de todo o que sucede en París. É unha obra inacabada e ao mesmo tempo que vai recollendo todos os documentos vai facendo reflexión sobre cal é a lógica do arquivo da colección. Despois tedes hai unha obra no artigo asocio a filosofía de Walter Benjamin a unha novela de Walter Mosley que se chama John Gwiman, onde ponen en práctica as teorías de Walter Benjamin de unha maneira moi, eu creo que interesante. Un profesor de historia crea un arquivo utilizando os elementos que quedan en unha papelera. Ese arquivo sería como da historia da universidade onde traballa e, claro, provoca unha revolución. Aplica o que dice Walter Benjamin en unha ficción, Walter Mosley, e conta un pouco como o arquivo ten un elemento de arbitrariedade que moitas veces, supoño, olvidamos. E, bueno, finalmente estaría aí Foucault, hai algunha reflexión sobre Derrida e un autor que últimamente publica un montón de libros moi pequenos, é un autor que se chama Han, de origen coreano, pero escribe en alemán. E aí utilizo dous dos seus libros, Psicopolítica e Infocracia. Según el, vivimos non nunha democracia, sino nunha infocracia. É un autor que escribe a veces como todo frases curtas,
pero, bueno, dá moitas claves sobre o proceso de digitalización. Vale, non sei como vou. Non sei canto me queda. Vale. Entón, isto sería o esquema que montei, non? Entón, que o que fixen? O que tratei de facer era, de alguna maneira, reflexionar sobre cada un destes pasos, dende cada un de un grupo de filósofos que encontrei que tiñan afinidade con cada un destos 4 pasos, os de creación do documento, os 4 que acabo de definir. E que o que buscaba? Eu creo que a filosofía, ou polo menos a filosofía que a mí me gusta ensinar, ou da que me gusta ler, eu creo que a filosofía nos ten que axudar a comprender as condicións de posibilidade das cousas nas que vivimos, neste caso dos arquivos. Entón, no primeiro apartado acudín a Aristóteles e a dúas obras, principalmente, a Política e a Metafísica de Aristóteles. Tedes no documento varias citas e explico un pouco dous elementos esenciais. Aristóteles define o ser humano como un ser que racional, pero a palabra que utiliza é logos, e un ser político. A palabra política ten un significado un tanto diferente ao que hoxe en día entendemos, sobre todo nestes últimos tempos. Aristóteles dice que somos seres con logos. Logos significa lingua e significa tamén capacidade de representarnos o mundo na nosa cabeza e comunicar eso que nos representamos a través da lingua, comunicalo con outros, porque somos seres sociais, somos seres que vivimos en comunidade. Ningún de nós sobrevive se non hai un entorno político. Entón, ademais deso, Aristóteles, nas súas obras sobre lingüística, dice que a lingua na que nos educan en cada comunidade política, e hai moitos tipos de comunidades políticas, moitos tipos de linguas, a lingua na que nos educan en cada comunidade política nos ofrece como unha especie de acervo semántico de categorías. E esas categorías nos sirven de base para describir a realidade como se fora de xeito objetivo, como se fora de xeito natural. Pero, se comparamos distintas linguas, nos daremos conta de que esas categorías coas que describimos as cousas, coas que falamos nos documentos, non son objetivas, sino que cada categoría que utilizamos, dice Aristóteles, de alguna maneira é unha elección entre moitas. Entón, o que tedes aí no artigo que escribín sería como unha reflexión sobre, para a creación dun documento que aparentemente, calquera documento que poda acabar finalmente un arquivo, o documento non é algo natural. Unha administración non produce un documento como se fora unha mazá que surde nunha maceira, aunque a veces, falando con vos, coas persoas que falei nos arquivos, parece que o conceptualizades como tal. Non é verdad. As categorías coas que se crea o documento, a lingua, son producto, por un lado, de unha determinada lingua e dunha determinada comunidade política, e das categorías que esa lingua e esa comunidade política definiu como importantes. Home, muller, casado, porque é importante definir un señor como casado ou non. Podíamos definilo como que leva cascos ou que leva gafas, e, sin embargo, parece que no documento ten que ser que está casado, ou que ten o pelo no que tal color. Esa selección de categorías, Aristóteles nos ofrece un conxunto de ferramentas filosóficas para darnos conta de que non, de que hai algo por detrás que a filosofía axuda a poñernos unhas gafas para tratar de comprender. E logo, o segundo elemento, o segundo grupo de filósofos que tedes... Ui, ya me lié. Serían os relacionados coa filosofía, o que se chama a pregunta polo arjé dos primeiros grandes filósofos. Sería un pouco anterior á filosofía de Aristóteles, pero que tedes no documento que creei, o artigo, os primeiros filósofos se preguntan por unha cousa que chamaban o arqué. Sabedes que, en coherencia co que acabo de dicir de Aristóteles, cando falamos linguas distintas,
as palabras para traducilas son prácticamente imposibles, temos que buscar aproximacións, como supoño que está facendo a pobre traductora simultánea. Cando falamos do que, cando leemos algún libro destos, aunque só se conservan fragmentos pequenos, dos primeiros filósofos presocráticos, se preguntaban polo arqué. A palabra arqué é unha palabra que ten cerca de 10, 12 significados distintos. Significa lei, significa causa, significa esencia. Os primeiros filósofos presocráticos empezaron a escribir unha serie de libros onde se preguntaban por la causa, lei, da natureza, da physis. Natureza entendida como globalidade, universo, eso é unha cuadratura do círculo, único, pero diverso, é todo o que existe. E trataban de comprender a causa de todo eso e buscar unha lei dentro da natureza. O interesante para nós é que crearon documentos, porque xa había aparecido a escritura, crearon documentos nos que nos contaban as súas paranoias, as súas teorías. Algúns deles, Tales de Mileto decía que o arxé debían ser os océanos, a auga, o Anaximandro, outro filósofo presocrático, decía que era unha cousa que ele chamaba o ápeiron, o indefinido. Vale, o interesante para nós é que ao facer eso e poñelo por escrito, crearon por un documento no que dixeron, bueno, isto é o que nós creemos que é a causa das cousas. Si analizamos a causa das cousas, esta é a que eu defendería, e deron argumentos, coa toda a categorización que a lingua grega lles permitía. Vale, que sucedeu? Que ao estar escritos en papel e conservarse, porque alguén decidiu que eran importantes, deron lugar a unha liña que sigue hoxe en día. A pregunta polo Big Bang ou a pregunta polo origen do universo é herdeira desta primeira pregunta. Surde a filosofía e surde o arquivo cando non só se fai a pregunta culturalmente na época na que viven o señor que escribe, sino que o pon por escrito e alguén decide que iso é interesante. O conserva e unha vez conservado chega outro 10 séculos despois, Aristóteles, por exemplo, 4 séculos despois, lee os textos de Tales de Mileto e dice que sí, moi interesantes, pero está totalmente equivocado. A creación de documentos non é posible se non hai lingua, pero a lingua non é posible se non hai unha sociedade por detrás que xenere unhas categorías que permite eso. E unha cousa que se soe olvidar da sociedade grega é que esclavista, o 52% de toda a poboación humana, as mulleres que había naquela época non eran cidadáns, nin tiñan posibilidade de acceder aos dereitos que os cidadáns varóns se daban entre sí, e a maior parte da poboación vivía, a maioría da poboación, que son os que escriben, vivían do traballo dos esclavos e das mulleres. Entón, o que tedes nese documento é un conxunto de reflexiones sobre Aristóteles e Tales de Mileto e os primeiros filósofos presocráticos para entender e desmontar, porque aparece unha e outra vez, sempre que falei ou leín sobre arquivos, a palabra natural, a palabra objetivo, como se os documentos surdiran con unha objetividade que fora como a da mazá. Entón, a filosofía sirve para facernos pensar, para facernos dubidar. E, entón, o primeiro paso que tedes no artigo sería sobre esta primeira, neste primeiro paso, que é a creación de documentos. Logo, o seguinte estaría relacionado coas sociedades burguesas, a aparición da imprenta, e aquí a Kant, o que tedes na presentación, que non sei se estou seguindo, así, tedes os libros, tamén vendo libros, quero facer ler sempre, outra das cousas que facemos os profes de filosofía. Kant dá un paso máis e se plantea que, vale, cada lingua nos ensina a pensar cunha serie de categorías, pero as categorías non son inocuas, non son naturais, non son obxectivas. As categorías coas que categorizáis nos arquivos tampouco. Kant dice, e ademais teñen unha lógica interna que leva a que sempre que estamos pensando acabemos intentando cerrar o círculo e darlle sentido a todo.
Kant, que era creente cristiano, demostra na crítica da razón pura, simplificando moito, seguro que se levanta a cabeza me suicida aquí, demostra nos seus escritos que a tendencia desas categorías que nos ensina cada comunidade política é a tratar de darlle sentido a todo, a pechar o círculo. Coas persoas que falei nos arquivos, a función coa que se creou o arquivo administrativo ou de preservar ou dar conta da cultura galega aquí no Museo do Pobo Galego, de alguna maneira, cada documento que entra ten que ter sentido dentro dese mandato, dentro desa función. A razón de utilizar a Kant iría por aí. De alguna maneira, Kant dice que, simplificando moito a Kant, que todas esas categorías nos levan a crear como tendencia natural a que a natureza ten sentido. Deus sería o sentido completo da natureza. Kant dice que estaría no concepto de Deus. E dice, non podemos evitar, dice Kant, creer que todo ten sentido, pero que non podamos evitalo non quere decir que sea verdade. O sea, verdade no sentido de real existente. Entón, el propón que para facer realmente ciencia, o que temos que facer é parar a nosa necesidade de darlle sentido a todo. Entón, o que tedes aquí na reflexión sobre este segundo paso da identificación de algo como interesante para un archivo sería unha reflexión sobre Kant e sobre dúas filósofas que foron olvidadas unha e outra vez. En este caso, o que fan estas dúas mulleres, Olympe de Gouges e Wollstonecraft, en 1792 publican unha declaración dos dereitos da cidadana, que, claro, a Revolución Francesa, a liberdade e a igualdade, se había olvidado do 52% da poboación. Este é o preámbulo que me o nacemento do que sería o feminismo, que sería na reflexión, eu creo que, bueno, casi todo o mundo coincidiría, que estaría na Ilustración. Estas dúas filósofas plantean un punto cego que toda lógica que se construe, que lle dá sentido ás cousas, debemos non olvidar. Sempre hai un punto cego, que dende os arquivos deberíamos, dende a arquivística, deberíades plantexarmos. Nos deberíamos plantexar. E logo aquí aludo a un filósofo que sempre é super mal entendido, que Hegel, que de alguna maneira leva ao extremo a afirmación kantiana. Non vou entrar por aí, porque creo que xa se me vai o tempo. E, bueno, vou ir á conclusión. No artigo tería tres reflexiones que xa máis ou menos anunciei sobre o terceiro paso, que sería a incorporación dos documentos ao arquivo. E aquí o que me centro é en como trato de aportar dende a filosofía con Luhmann, Judith Butler e Searle, como se realizan os criterios que definen a objetividade dentro da arquivística, asociados á revolución capitalista do século XIX. E xa no último, unha cousa que me pasou mentre preparaba toda esta reflexión, e cando cheguei ao apartado cuarto me quería quedar aí. Entón, iba a volver a escribir todo e só falar da filosofía do século XX. Pero, bueno, xa estaba todo o resto feito e non podía cambiar, non? E entón, aquí tedes o que sería as reflexiones sobre o acceso e os cambios que supón tanto na serialización o que permite a revolución de Internet e da digitalización e permite, por un lado, que de alguna maneira se xeneran catálogos dentro dos teléfonos, están recibindo datos de nós todo o rato, e, por outro lado, o acceso a esos datos cada vez, aparentemente, é máis fácil. Entón, tedes aquí reflexión sobre 4 filósofos. Walter Benjamin está explicado un pouco e está ilustrado con unha novela deste señor, que eu saiba non está todavía traducido ao castelán, donde aplica como, de alguna maneira, Walter Benjamin plantea que todo arquivo é, de alguna maneira, arbitrario e nos fai reflexionar sobre eso. E
Despois, bueno, seguro que Michel Foucault citaches antes. Sabedes que a relación de Foucault cos arquivos é un dos filósofos do século XX que máis reflexionou sobre a arquivística, porque ele utilizaba todos os seus libros levan unha base de estudio, de investigación. Entón, o que tedes, de investigación en arquivos, perdón, que quero acabar tanto que se me traba ao cerebro. Entón, o que tedes no artigo é un par de pinceladas sobre como Foucault construe a súa teoría e a súa reflexión dende os arquivos e como se construen os discursos dominantes en unha comunidade política. O máis interesante de Foucault, para min, o máis interesante que ao final da súa obra nos explica como o poder político, a súa reflexión sobre o poder e os arquivos é moi potente, o poder político se convirte en algo que entra dentro da psicología de cada un de nós. As tecnoloxías do eu, os libros sobre historia da sexualidade son unha reflexión sobre como o poder político de alguna maneira entra dentro das nosas psicologías e xa somos nós mesmos os que facemos unha selección do que memorizamos e do que logo damos acceso aos demais, de acordo co que o poder nos ensina. E o máis interesante de Foucault para a reflexión sobre as condicións de posibilidade dos arquivos é quizáis que Foucault matiza unha cousa que sinalabas, de que o poder non só xenera represión, sino que tamén dá bases para que haya condicións novas de acceso. É dicir, o poder sempre ten grietas polas que salen mil cousas. E logo este último, tedes tamén alguna información sobre este filósofo que sería o máis cercano á reflexión sobre inteligencia artificial dende a filosofía. E termino xa, non? Vale, na conclusión do artigo que teredes aí, trato de poñer todo máis ou menos outra vez en conxunto e o que tratei de crear no que escribín é como un intento de aprender dende a filosofía a cuestionarnos moitas cousas que polas conversacións que tiven con vos nos arquivos e polo que leín, de alguna maneira a filosofía aporta perspectivas críticas ou conceptos para aprender a mirar o traballo de arquivística con unhas gafas. Tes esta cita que eu creo que ven bastante a conto de Carmen Adán, donde ela di que toda ciencia, incluída a arquivística, dende logo sempre contén unha posición política. E entón, todo o que tratei de reflexionar é xenerar todo un conxunto de conceptos para cuestionar as raíces desde a que o arquivo xenera a identificación dun documento, a súa incorporación e o acceso a él. Supoño que quisen meter demasiadas cousas e non sei se vos logrei convencer para que o leades, pero esa era a miña intención. E nada, moitas gracias de novo á Fundación e a vos por aguantarme a estas horas da tarde, onde deberíamos estar dormindo a siesta, e nada, logo falamos do que queirades. Moitas grazas, Manuel. Bueno, ha sido para mí moi interesante esta visión dende a filosofía do mundo dos arquivos, non? Como dende a filosofía tamén se cuestiona a neutralidade da arquivística e do noso traballo. E tamén foi moi clarificador que ás veces non ten que ter todo sentido, non? Ás veces tal. Seguramente falaremos máis cando rematen as 3 exposicións. Vale, agora